Bueno, bons días. Contemos un poquinho para contextualizar isto, porque esta charla ven a pechar un poquinho unha iniciativa que tivo unha liña patrimonio xa 2 anos, en el ano 2020, que se retrasou por circunstancias técnicas. Os laboratorios de análisis dos materiais retrasaron no seu traballo, e por eso, digamos que hoxe pechamos, digamos, publicitando un poquinho os resultados desa investigación. Ben, o xacemento este, para que non o saiba, está no polígono industrial, por detrás da planta da Cuidoro. Hai un momento determinado, fai varios anos, o noso amigo Manolo, que nunha deses paseos casuais que fai, pois atopou restos de cerámica e chamaron a atención. Enseñoullos a xente que máis ou menos temos de mano para dar, e pareceron moi antigos. E iso fixo que, co tempo, no ano 20, como temos un convenio desde fai varios anos coa Diputación para poder facer alguna intervención que resulte interesante, que a mellor non se poda facer por outras vías, pois procuramos que esas intervencións que promovemos, normalmente unha cada ano, que non dá para máis o convenio, pois teñan unha orientación sempre dedicada á investigación, que non sei se abrir furaos por abrir furaos, non? Pois ese ano pareceu-nos interesante que mirar a ver se esses materiais podían ter realmente a antigüedade que se lles parecía atribuir, e por eso contactamos con María José Bóveda, que tiña unha empresa de arqueoloxía e porque de eso se dedicaba a investigación desde a UST. María José non podía naquele momento e entón recorriu para dirixir a intervención a María Martín. Como tiña que ser nese ano, no 2020, por o tema do convenio, pois acabouse facendo en outono, o tempo un pouquinho apurado, pero acabouse facendo en outono do 2020. A partir de aí, pois, se puxeron en marcha todos os procesos, todo o traballo de estudio de materiais, o laboratorio de retrasos, e ao finalmente, por fin hoxe, pois, podemos xa ter resultados, e iso que nos van a contar hoxe. Ben, presento vos as ponentes. Por un lado, María José Bóveda, arqueóloga e investigadora pola UST, e tamén pasou por distintas estancias en o CSIC, en Madrid, en universidades británicas e en Polonia. Estamos falando dos anos 90. Pero nos 90, eran becas de investigación, non era... O cambio de milenio, pois, decidiuse meter na empresa e fundou unha empresa de arqueoloxía que se chama Gabinete de Arqueoloxía, e con esa empresa foi igual que contactamos. Actualmente, desde o ano 21, María José está traballando como investigadora para o Servicio de Patrimonio da Xunta de Galicia. A parte disso, durante todo este tempo que traballou como arqueóloga profesional, desenvolveu tamén un traballo de publicacións científicas, como suele ser habitual, pero non nos vamos a poder citar aquí, incluso tamén traballo de divulgación científica, museo, museoloxía, exposicións, etc. A súa área de intervencións, abarca intervencións en xacementos neolíticos, ou por lo menos megalíticos, non sei se neolíticos, por lo menos megalíticos, e tamén en medieval, dirixiu algunha intervención no Castelo de Rocha Forte en Santiago, e tamén quizás moderno na Casa do Cabildo. Bueno, en canto a María tamén se formou inicialmente en Santiago, na UST, aínda que despois fixo estudios de posgrado tamén na Universidade de Granada e na propia Universidade de Santiago. Obtivo o doutorado con un premio extraordinario por un traballo que se titula a tese titúlase a xestión do bosque e do monte dende a Idade do Ferro á época romana na noroeste da península, o cal xa nos dá unha pista sobre cal é o objetivo do seu traballo como arqueóloga, como investigadora.
traballou como investigadora desde o 14 ao 21 para o USC e desde o 21 na Universidade de Cantabria. Desde fai moi pouquinho tempo aprobou oposicións para o CSIC, o cual me parece que temos nova investigadora do CSIC, moi recentemente. Ben, a súa área de investigación preferente é a arqueobotánica, como se pode decir do título da tese. Esta especialidade da arqueoloxía presta atención ás relacións que se establecen entre os humanos e as plantas a partir dos restos arqueolóxicos vegetais que poden aparecer nos xacementos. Ao fío desto, tamén fundou e dirixiu o Laboratorio de Arqueobotánica da Universidade de Santiago, supervisa tesis doctorais, traballos de máster, e ten unha amplísima actividade de investigación, incluso fora de España, por Europa, en diversos países europeos, en Oriente Medio, en Taiwán, e mesmo en Oceanía, en Panamá, hasta nas Illas Marianas. Todo isto me parece que é relacionado coa arqueobotánica. Sí, en todos os proxectos, sí. Bueno, ten moitísimas publicacións en revistas, monografías, participacións en libros propios, por tanto, ten unha actividade de divulgación e de publicación científica amplísima que sería imposible de describir aquí. Así que, non sei se me quedou alguna cousa relevante, era bastante longo para resumir, e aí deixo. Pois, bueno, vou empezar eu a contarnos un pouquiño. A verdade é que a primeira parte que vos iba a contar xa está perfectamente resumida. Este xacemento localízase, temos aí o autor dos feitos. A verdade que é moi chamativo porque aparece un tipo de cerámica que polo seu aspecto parece moi antigo, aparecen un tipo de decoracións que parecen moi antiguas, e con estes materiais falou con algúns expertos que tiña de man, entre que tiven a sorte de atoparme. Despois deso, decidiuse facer unha intervención arqueolóxica. A verdade que o sitio parecía moi interesante. Desde Mariña Patrimonio decidiron contactar, formar unha nova liña de traballos a través de empresas. Tivemos Gabinete de Arqueoloxía tivo sorte de ser a elexida para este caso. A verdade é que as cousas complicáronse moito de repente. O que parecía que iba a ser unha intervención moi sinxela de unha semaniña, facer unhas sondaxes, salir dali correndo, pois estábamos en plena era COVID, coincidió con un momento no que hubo fases nas que non podíamos, agora parece que xa o temos un pouco esquecido, verdad? Pero non podíamos salir do Consello, aínda que fora por traballo, complicaban moito as cousas, o tempo se botaba encima, dentro da empresa a miña socia enfermou de COVID, na semana que eu pensaba vir a facer a intervención, bueno, era todo moi caótico. A verdade é que, tendo en conta o tipo de xacemento que era, considerei que contar coa axuda da Universidade, en este caso, e de María, que é unha máquina, como pode demostrar claramente o seu currículum, falei con ela para a posibilidade de inicialmente era para que nos botase unha man cos materiais, e despois, botándolle todo o murro do mundo, pedinlle que se encargara ela da dirección, o cal implicou alongar aínda máis as cousas, trámites burocráticos, porque toda a arqueoloxía ten unha serie de trámites, e agora que estou na xunta culpable son tamén desa burocracia, implicou que as cousas chegaron a un punto en que xa non nos importaba nada máis que non chovera. Metímonos na semana que parecía que foi a era máis adecuada, como acaba de decir María, acabou nevando. O sea que o día que marcharon daqui, marcharon a gran velocidade para non atopar neve e poder facer o camiño hasta Santiago cos materiais. Entón, a pesar desos comenzos un tanto duros, o xacemento
quedou claro que tiña interese, que non era solamente un achado cerámica en superficie, que unha vez que excavabas as pezas seguían aparecendo. Despois profundizaremos un pouco sobre ese tema, sobre todo María, xa que foi a que lle tocou a dirección, pero a verdad que todo parecía... No, que está un poquinho cortado, pero bueno, si está... Non sei se despois... Bueno, se hai alguna que dé problemas, é que está algo cortada a imaxe. Se vemos que dá algún problema, despois centramos se hai algunha das fotos que non salgan correctamente. Como vos decía, a cerámica ás veces pode dar moita información, pero a veces tamén pode ser moi complexa. Non tiñamos moi claro de que período era. Entón, sabíamos que era antiga, que estaba feita a man, pouco máis. Entonces, máis adiante fomos capaces de, despois de moita dúbida e moita volta, de darlle unha cronoloxía, pero para intentar centrarnos na época na que proceden esos materiais, traemos aquí un pequeno cadro cronolóxico. Este tipo de cerámica abarca dende o Neolítico hasta a época medieval. Podemos atopar cerámica feita a man en calquera momento. Entón, por unha serie de razones, ahora sabemos que é de do bronce. Aquí vos traemos simplemente un cuadro para que vexades as cronoloxías a época calcolítica. A idade dos metales ben definida por algo tan pouco lóxico realmente como se aparecen materiales metálicos ou non no rexistro arqueolóxico. Non hai ninguna outra evidencia grande que nos fale de ese cambio de época cultural que definimos nos máis que os señores que vivían en aquel momento, señoras que vivían en aquel momento. Entón, en Galicia, ese calcolítico se inicia coa aparición do ouro. Sempre o calcolítico nos está dicendo que é a idade do cobre, pero non, os primeiros materiais que temos son ouros e material áureo. Ao longo desa época aparecen materiais metálicos que nos van falando de cambios tecnolóxicos. Aparece o bronce, aparece o ferro, que xa é unha época que xa se nos fai máis conocida posiblemente porque está asociada a grandes monumentos como son os castros. Que pasa coa idade do bronce? Que hai un dito moi famoso que moito repetimos de un arqueólogo que era moi simpático, que sempre decía que en Galicia, ele era madrileño, as idades se dividían entre a época na que as persoas morrían pero non vivían, a época na que as persoas vivían pero non morrían, e unha época na que a xente lle deu por pintar ou gravar polos penedos. Esa división responde realmente a eso, a época na que tenemos os dólmenes, esas grandes cámaras e esas grandes mámoas, que é a época neolítica. A xente morría, pero non atopábamos onde vivía. A época dos castros, onde a xente vivía, pero non morría, porque non sabemos onde se enterraban. E esa época na que a xente daballe por facer cousas polos penedos. E en esa época que a xente daba por facer cousas en os penedos, na época a que nos imos falar. Realmente é o único momento que hai algo que podemos ver desa época que é rechamante, que podemos ver na paisaxe, e ás veces non tanto, porque moitos dos petroglifos son moi difíciles, moi difíciles de atopar. Moitas veces temos que xogar coas luces para chegar a localizalos. Non é tan doado, non todos son láser das rodas, nin grandes afloramentos que se ven a simple vista con grabados rechamantes, sino que moitas veces son cosas moi modestiñas que temos que buscar con moita calma, como sabedes aquí tamén en Mariña, que tedes atopado algo. Tras esa época de exhibicionismo, digamos, dos petróglifos, realmente se esconde a mesma xente que vivía nos mesmos sitios que no Neolítico, que no Calcolítico, que na idade do bronce, e tamén un poquinho na idade do ferro, según vamos vendo pouco a pouco. E que pasa con esos poboados onde vivía esa xente? Que son moi tímidos, que non os vemos, que só aparecen repentinamente cando se fan grandes obras ou remocións,
ou alteracións moi grandes no terreo que permiten que salgan a luz. A maior parte dos poboados teñen aparecido durante obras públicas grandes, sobre todo asociados a autovías, a tren, pois, non sei, algún moi discreto durante parcelarias, incluso donde se fan grandes remociones de terreno e aparecen materias de superficie que nos permiten excavar. Pero claro, é moi difícil marcar pautas sobre cuáles son os seus lugares habituais de aparición, porque aparecen donde queren. Non sabemos se realmente están asociados a regos de agua, a zonas máis húmedas, se se colocan en determinados sitios pois porque era mellor para os tipos de produtos que eles plantaban. Non sabemos moito. Que sabemos desta xente? Que xa coñecía a agricultura, porque temos sementes, sabemos que vivían en poboados inestables feitos con madeiras, con produtos vegetais, sabemos que tiñan cerámica, tampouco sabemos moitas máis cousas, no sentido de intentar facer pautas de asentamiento. Alá onde aparecen, alá vamos os arqueólogos, facemos unha intervención, si sabemos cousas, evidentemente, como, por exemplo, como son as cabañas onde eles vivían, que non son sempre iguais, atopamos o que son os fondos das cabañas. A desgracia de que aparezcan así é que cara arriba non sabemos, o registro arqueolóxico é moi pobre, normalmente nos aparecen xa non saben, aparecen as improntas desas cabanas. Entón, a información está é moi parcial, porque toda a parte superior foi levada polas máquinas. Solamente temos o que nos quedan en esos fondos de cabanas. Os fondos de cabanas son de moitas tipoloxías, non ten moito sentido que profundicemos neles, e nos interesan porque moitas veces teñen materiais que nos permiten datalos. Esas datacións de esos fondos moi similares entre eles os temos desde o Neolítico, é dicir, agora xa sabemos onde vivían esos que morrían, pero non vivían. Agora sabemos que sí, que vivían. E vivían en cabanas moi similares ás que tiñan despois no Calcolítico, as que tiñan na Idade do Bronce, e a que tamén aparecen esos primeiros castros e que tamén aparecen en algúns poboados desa Idade do Ferro. O básico, unha gavia no chan, buratos de poste que permitan sustentar unha edificación completamente estable, non, porque o que sí que sabemos, que posiblemente igual María nos fará un poquinho dele, é que non son completamente sedentarios, tampouco son nómadas, simplemente teñen diferentes lugares de asentamiento, van rulando. Non é algo tan extraño. En Galicia ata non hai moito, nos lugares de montaña había povos de inverno e povos de verano asociados ao uso da auga, ás necesidades do gando de ter acceso ás zonas húmedas. Entón, eles movíanse posiblemente por esas necesidades estacionais que lles iba marcando tanto os cambios meteorolóxicos como tamén a terra, o sea, según esa terra iba deixando de ser productiva, había esa necesidade de modificación. Entón, por eso non os víamos, porque non teñen casas construídas en pedra, ni grandes edificacións. Bueno, algunhas edificacións son de moi bo tamaño, pero eran endebles e desapareceron con moita facilidade e únicamente nos quedaron esas improntas. Esa discreción que vemos nos poboados a veces é monumentalidade cara abaixo, como os grandes silos que están asociados ao almacenamiento de cereais, que son moi habituais a finais da Idade do Bronce. Este tipo de grandes estructuras é interesante, porque tamén aparecen hasta a Idade Media. Temos excavado este tipo de estructuras tremendamente similares na cidade de Santiago de Compostela. E o material que as enche é un material que é medieval, e ás veces chegando ata o contemporáneo. Pero o material que está dentro destes silos é claramente a Idade do Bronce. Tamén os enterramentos son discretos. Os habituales, os que están máis asociados á Idade do Bronce son os enterramentos en cista. Son unhas caixiñas,
hai de diferentes tipoloxías, non vamos a estendernos moito nelas, se estades moi interesado, outro día falamos de cistas, que dá para moitísimo. Son rectangulares, pero tamén poden ser cadrangulares, formas pentagonais, simplemente están feitas de pedra. Non podemos asegurar que sean inhumacións, algunhas pensamos que son de cremación. Sabedes que a gran desgracia que temos en Galicia coa arqueoloxía é que non temos restos óseos, e a cousa está moi complexa. Entón, o que si temos esos materiais que enterraban coas persoas en estas cistas. Como os poboados son moi difíciles de localizar e aparecen brutalmente seccionadas nas beiras de camiños, ou aparecen durante obras, ou aparecen, como é o caso de esta de aquí, comidas por... Ui, perdón, que son unha alarma. Perdonen ustedes, pero... Esta que temos aquí é unha cista en Punta Riaxón, na illa da Arousa, que apareceu comida por mar. O que se sabemos das cistas é que habitualmente aparecen en conxuntos, non é un único enterramento, que senón que normalmente son varios que están xuntos, e aparecen eso, esta que está na beira do camiño, que é moi monumental, é de muros. Durante moitos anos hubo moita dúbida se era ou non un xacemento arqueolóxico. Está catalogada con moitas reticencias por parte da academia, que diríamos, por Pepa Rey, que veu clarísimamente que era unha cista, foi excavada con posibilidade, tocoume a min escavala, non só esta cista, sino que esta que está aquí ao lado forma parte do resto da necrópole, e pudimos ver que cando menos hai outras dúas máis en esta pequena necrópole. Dentro das cistas aparecen asoares asociados, moitas veces esos foron expoliados pola forma de aparición que tiveron, pero bueno, en esta que, como os decía, foi excavada polo mar parcialmente, na parte de abaixo, de ser excavada por mans humanas, apareceu isto, que está entre o sedimento, que despois os vamos a ver máis adiante, é un pequeno anel de prata. Apareceron dous pequenos anéis de prata entre ese sedimento, pegados xa casi contra este chan de pedras. Eran, a verdade, están moi traballadas, igual que nos pasaría ahora, se alguén estudiara a nosa cultura funeraria, somos moi discretos a hora de enterrar, que, bueno, quitando algúns, pero digamos que nesta época contemporánea non somos machados chamativos. A parte de enterrar en cistas, que digamos que é o lugar habitual ao que estamos acostumbrados, eran ocupas de túmulos. Sabemos que hai algúns pequenos túmulos que están asociados claramente á Idade do Bronce, o sea, polo material que teñen, como nas Pontes, posiblemente o Sonne, Vilabella, onde apareceu unha diadema de ouro e uns capaniformes nesa necrópole. Pero era moi habitual que en grandes cámaras fixeran pequenas intervencións, ás veces un simple burato, ás veces cousas máis complexas, polo que estamos empezando a ver, incluso co movimento dos chantos da cámara para adaptarlos ao que ellos necesitaban. En estos pequenos espolios, desde o noso punto de vista, para eles era un enterramento, aparecen materiais asociados a esa época. Aquí, en esta zona desta gran cámara seccionada por unha carretera, por viña, con grabados, é a Mamo da Cruz, en Lalín, moi cercana ao Altar do Sol, outro grandorme. Apareceu este cacharro, que claramente é de bronce, pero é moi habitual que aparezcan este tipo de materiais en capas superficiais ou incluso en zonas un pouco extrañas de túmulos. Incluso durante a excavación en Guidoiro Areoso, dese gran túmulo tamén que apareceu cortado pola marea, nas capas superficiais, xusto en riba do gran concheiro que cubría todo o túmulo, apareceron materiais clarísimamente calcolíticos, idade do bronce, incluso idade do ferro.
pero bueno, vamos a centrarnos en los que nos interesan, que serían do bronce, donde aparece tamén outro anel, neste caso de bronce, este punzón, acompañado dun punzón de oso, están os dous xuntiños, son estos de aquí, e están colocados directamente sobre, aquí non a acción sobre o xacemento, aínda que sí que foi bastante brutal a hora de redactarlo, a hora de colocar os materiais foron moi respetuosos, non fixeron ningún tipo de burato, sino que os posaron sobre. E toda na zona da entrada aparecen materiais clarísimamente asociables con esta época, a épocas posteriores, o cual resulta moi chamativo. Pero, en esta época, e seguindo esa discreción que parecen ter as persoas da Idade do Bronce, chegamos a outro tipo de enterramentos, que son as fosas. Non vos emocionedes que os mortos non son daqui. Aquí atopamos as fosas, clarísimamente. Temos ese mismo tipo de fosas en moitos lugares. O que non temos son os bichiños, que deberían de estar dentro. Pero, bueno, supoñemos que estaban enterrados dentro. Temos, en algún caso, hai análisis de fosfatos que te leva a pensar que realmente sí que se utilizaron como zona de enterramento. Xa por último, temos outras cousas das que aínda non sabemos moi ben ni como denominar. De momento vamos a falar de rodas, seguindo a terminoloxía do primeiro lugar onde se detectaron claramente, que é aquí na Mariña. Tampouco é moito que podamos contar delas en profundidade. Tampouco temos moi claro donde se sitúan, aínda se están facendo análisis intentando buscar se existe unha posición habitual. Como os atopamos? Porque temos nova tecnoloxía e os satélites son uns chivatos. Entonces, gracias á tecnoloxía LIDAR e á fotografía aérea, estánse empezando a ver. En algún caso se interpretaron como castros, en outros simplemente non se viron. Igual que está aparecendo isto, tamén non sabemos moi ben que son. Falase de poboados, falase de enterramentos, coeses realmente sí que hai enterramentos asociados a él, pero de momento non podemos contar moito máis, hai moito que analizar. Están aparecendo outras cousas que a xente quere interpretar como este tipo de rodas, pero que realmente parecen simplemente os primeiros, os últimos poboados da Idade do Bronce, inicios da época castrexa, como, non se veía, na primeira táboa que expuse, aparecía Pericos, que é un castro moi antigo, datado no bronce final, e que esas pequenas fortificacións parece que se empezan xa a facer en esta época, e quizás algunhas se correspondan con eso, pero non sabemos. O que sabemos é que algo da Idade do Bronce teñen pola discreción, non son cantosas, non chaman a atención no terreo, teñen que chegar os señores da Idade do Ferro para decir aquí estamos nós, reforzar as estructuras, facelas visibles, facer grandes parapetos e realmente volver a alterar a paisaxe coa súa presencia. E vou deixar a María para que vos fale do que aquí temos. Vale, bueno, pois eu me encargarei agora de presentarvos o xacemento do Coído e despois de contextualizar un pouco os materiais, porque a maior parte da información que obtivemos deriva dos materiais que, ao final, despois, se queredes, tedes ali na mesa da entrada e podedes ver vos mesmos e tocar e demais. Ben, xa falache desde onde estaba o xacemento. Esta é unha imaxe de satélite e vedes aquí unha imaxe aérea. Vedes aquí onde está a pista de pádel, que esta zona marcaría a área máis alterada e, en toda esta área foi onde apareceron as cerámicas. Nos, cando iniciamos a intervención, o que fixemos foi revisar o terreo, ver onde se concentraban a maior parte dos fragmentos cerámicos e establecimos, modificamos un pouco o plan inicial de sondaxes, adaptándonos a aqueles lugares nos que aparecía material e pensábamos que cando excaváramos estaría mellor preservado o registro arqueolóxico. Entonces,
bueno, pues planteamos estas 4 sondaxes que vedes aí na imaxe, que serían estas mesmas que vedes aquí, e aí na foto non se apreciaba ben, pero vedes que hai unha área pegadiña que está toda chea de entullo, probablemente terra, que se removeu, non sei se no momento de facer a pista de pádel, no momento da pista que vai por debaixo, da outra que vai... En algún momento ali se fixe un acopio de terra que, claro, tamén nos reducía a área na que conocíamos a topografía original. E, bueno, pues por eso decidimos dispoñer as sondaxes todas en esta área, por unha parte porque ali se concentraba o material e por outra porque ali se conservaba máis ou menos a topografía original. Este é o aspecto no momento que iniciamos a intervención. Esta é a área onde dispuxemos a sondaxe 1, que sería aquí onde están os salóns, e isto que vedes aquí, onde hai máis toxos, esta que se ve que a vegetación medra máis, xa sería parte dese entullo que veades anteriormente. Bueno, fixemos 4 sondaxes manuais de diferentes tamaños, un pouco adaptándonos á orografía do terreo, e en total excavamos unha superficie de 14,20 metros cuadrados e chegamos ao sustrato en todas as sondaxes, aínda que, como vos explicarei agora, na sondaxe 1, que era a máis grande, tivemos que reducila por a cantidade de material que estaba aparecendo e que, claro, como tiñamos unha intervención curtiña, non podíamos excavala completa. Bueno, no momento de chegar ali e plantear as sondaxes, isto é o que nos atopábamos no chan. Aínda estaba a terra removida de cando se fixe unha corta de madeira e pasou a maquinaria, entonces, bueno, pues o terreo se removeu e había moitas cerámicas en superficie. Vedes que, bueno, a escala que se ve fatal porque reflexaba o sol, pero creo que son 15 centímetros, vedes que son fragmentos de cerámica relativamente grandes. E esta é a primeira sondaxe que abrimos, que é a sondaxe 1, que foi a máis grande, era de 6 metros cuadrados. Como salía tanto material, decidimos cuadricular o interior da sondaxe en cadros de, creo que era de 50 por 50, e desa maneira facer como unha distribución microespacial de moito detalle de como estaban distribuídas esas cerámicas. Por eso vedes aquí todas estas bolsas, eran bolsas nas que íbamos guardando por cuadrícula todos esos fragmentos cerámicos. Tedes ali 2 bolsas de exemplo para que vexades a cantidade de cerámica que salía por cada cadriño destes e por cada pasada que íbamos facendo. Todo isto foi recollido con coordenadas, é dicir, que despois nós podemos ver no plano como era esa distribución, tanto dentro das sondaxes como fora. Este é un detalle do proceso de excavación, aí vedes perfectamente que se ve, se vos fixades, aquí unha rodada e aquí outra rodada, porque, claro, esa maquinaria pesa moito, entonces, bueno, pois a potencia que hai de solo non é moita e alterou, en certa maneira, a topografía original, digamos, do terreno. Este é o aspecto que tiña a primeira unidade estratigráfica que excavamos. Vedes que son unha terra moi orgánica, moi húmica. Decidimos excavar esta primeira unidade estratigráfica sin diferenciar a parte que estaba coas rodadas da outra, porque realmente por composición era imposible, porque era a mesma. Aquí tedes un detalle de ese foi no momento no que empezamos a excavar, e isto é durante o proceso de excavación. Se vos fixades, vai a chegar un momento no que só empezaremos a rebaixar en esta zona de aquí da sondaxe, porque, bueno, aparecía tanto material que nos era imposible excavarla completa, entonces nos centramos solo en esta parte de aquí para chegar ao sustrato. Debaixo desa capa con tanta materia orgánica, debaixo aparece unha un pouco máis mineral, con máis pedras. En todo momento apareceu moito material cerámico. Esta sería a seguinte capa que documentamos e, bueno, pues, durante a excavación vedes un detalle de como aparecen os fragmentos. Vedes aquí, hai 3 fragmentos cerámicos decorados que están rotos in situ e un dos líticos que recollimos que bueno, os veredes ali, tamén trouxe unha selección, son cantos rodados que non
non deberían estar ali, co cual, ainda que en algúns casos non tiñan evidencias de ter sido traballados, o que sí que sabemos é que foron transportados, porque non tiñan por que aparecer ali. E vedes tamén, bueno, aparte desta cerámica que está rota in situ, vedes que está todo isto cheo de pequenos fragmentos cerámicos. E, bueno, aquí está Nuria excavando, vedes aquí, de novo, outra vez, a cantidad de fragmentos que aparecían cada pouco, tiñamos que estar cada pouco registrando, por eso, bueno, tivemos que restringir aquí para poder abordar. E aquí vedes esta bolsa de terra, que é unha das mostras de terra que recollimos para analizar. Que isto ainda non as analizamos porque, se vos fixades, ten moi pouquiña potencia aquí o terreo, 15, 20, en algún caso ten algo máis. Entonces, para analizar os carbóns que aparezan aí, é moi complicado saber con que se corresponde, porque aquí, en estos 20 centímetros, temos ocupacións probablemente do bronce hasta Antonte, incendios probablemente, porque é unha zona de monte, da idade do bronce hasta Antonte, e os carbóns teñen o mesmo aspecto, e non hai grandes diferencias estratigráficas. Entonces, por suposto que recollimos terra, pero despois vos explicaremos, os estou explicando porque o noso único indicador de cronoloxía vai a ser a cerámica. Os carbóns que vamos a topar son, bueno, teñen bastantes problemas de interpretación. Este é o final de excavación desa UE2, vedes que aparecen tamén, bueno, siguen aparecendo estes cantos rodados, aquí ainda se ve outro, e pedras de diferente tipo, pero non chegamos a localizar ninguna estructura. Si recordades os xacementos que vos puxo Mariajo anteriormente, vedes que eran extensións moi grandes e a veces son simplemente gabias ou buratos de poste de pequeno tamaño que é moi difícil, bueno, si se ten moita sorte, pode chegar a aparecer, pero bueno, non tivemos esa sorte e non conseguimos localizar en este tramo ninguna estructura. Este é un pouco o perfil que registramos, a UE1 e a 2, e, bueno, e a parte que quedou sin excavar, que quedou registrada. Son, en xeral, saberedes que son estratigrafías sinxelas. A sondaxe 2 estaba localizada un pouquiño por enriba da sondaxe 1, nunha zona na que tamén aparecía cerámica. Unha vez máis, as unidades estratigráficas superiores tiñan moita terra orgánica, moita raíz e algúns materiais. En este caso apareceu tamén xa o sustrato rapidamente, unha pedra así que parecía que estaba cortada, pero bueno, agora veredes na unidade estratigráfica final. Esta é un pouco máis complexa porque ten o sustrato no medio, entonces había depósitos diferentes de un lado, de outro, que tivemos que diferenciar, e esta é a imaxe final desa sondaxe 2 xa co sustrato á vista. Esta sería o registro. Bueno, aquí vedes o que vos digo, que había un depósito superficial que tapaba todo e despois depósitos diferentes a un e a outro lado da torre. A sondaxe 3 sigue un pouco o mesmo patrón, ese depósito de terra moi orgánica, con algún material disperso. En ningún dos casos nos conseguimos localizar tanta concentración de materiais como na sondaxe 1. E en este caso enseguida apareceu o sustrato granítico de baixo. Esta sería a sondaxe 4, que foi a que decidimos, vedes aquí unha das rodadas e a outra estaría aquí, e entonces decidimos poñela no medio para intentar registrar esa parte que estaría menos alterada e que, bueno, podría darnos algo máis de información. Unha vez máis, aparece ese terreo moi húmico, moi orgánico, con uns pouquiños fragmentos de cerámica, e despois xa aparece o sustrato. Bueno, este é un resumen das... Vedes que a secuencia foi máis ou menos sempre a mesma, dependendo un pouco tamén do tipo de sustrato que localizábamos debaixo, pero son terras... nas zonas onde localizamos menos material, directamente o solo orgánico e o sustrato prácticamente, e na sondaxe 1 así que se distinguía claramente ese outro nivel un pouco máis mineral
que estaba por encima do sustrato. Bueno, e como vos decía, o máis impresionante foi a cantidade de fragmentos cerámicos que localizamos. A ver, se recordades cantos dixen? 16, 14 metros cuadrados, ¿no? De superficie excavada. En algún caso, sin chegar a agotar hasta o sustrato, e atopamos 2.230 fragmentos cerámicos e 15 cantos rolados. Eso é unha densidade brutal para este tipo de xacementos, non é nada habitual. E aquí vedes, esta é unha gráfica na que resumimos, bueno, pois a concentración por cada unha das sondaxes, a 1, a 2, a 3 e a 4, e, bueno, e o que localizamos en superficie, ¿no? Porque fixemos tamén unha revisión de todo o entorno e recollimos as cerámicas que atopamos para que non quedaran ali e que se pudieran conservar para o futuro. Bueno, vedes claramente que o epicentro está perto de onde localizamos a sondaxe 1, que se corresponde tamén como, se conocedes o terreo, parece que ali houve unha especie de pequeno rechán ao lado duns penedos así de certo tamaño. Bueno, quizás o vemos mellor no mapa, estes puntos, non sei se se ve moi ben, pero bueno, vos digo, estos circuliños azules se corresponden con concentracións de cerámica, os máis pequenos de 1 de fragmentos, os medianos de 10 a 50 fragmentos e os máis grandes máis de 50 fragmentos. Bueno, vedes que claramente o epicentro está na sondaxe 1 e que hai unha dispersión, bueno, isto que vedes así, que parece que fan liñas, son as rodadas, que aí é onde estaba o terreo máis removido e onde localizamos ainda en aquel momento en superficie, ademais do que xa se recollera, que recollerades vos previamente, ainda había algúns fragmentos que recollimos, e parece que xa a partir do límite da sondaxe 2 cara arriba se vai perdendo esa concentración e hai moito menos material. Bueno, na sondaxe 1 vedes que hai esta concentración nesta área de aquí que se corresponde coa área na que intensificamos a excavación e chegamos hasta o sustrato. Bueno, vos dixen antes que fixéramos estes, que subdividíramos, ¿no?, a sondaxe máis grande en pequenos cadros para facer como unha distribución microespacial, e esta sería a zona na que chegamos ao sustrato e este é o reconto en cada cadro do número de fragmentos cerámicos que apareceron. Bueno, vedes que en esta zona de aquí hai un sitio onde chegaron a aparecer 152, 102, é unha concentración de cerámica, isto estamos falando de 50 por 50 centímetros. Para que vos fagades unha idea, porque claro, nos estamos falando de porcentaxes, para poñer un exemplo, se vos acordades de esa cabana que pusemos con apuratos de poste tan espectacular que é en Algo de Bazar, en Silleda, en total, en toda a cabana, apareceron unos 50 aproximadamente, para ter algo co que compararse, unha comparación sobre o alucinante que é o número de fragmentos que aparece aquí. Sí, é que prácticamente, en este caso, prácticamente a metade deses 2.000 fragmentos de cerámicos, bueno, o 40% apareceron en esa sondaxe 1, o sea, claramente esa é a zona quente do xacemento e, bueno, dentro desta, claramente, esta área que foi na que intensificamos é onde aparecen máis. En relación co que acaba de decir Mariajo, tamén é moi interesante que como en este caso podemos excavar desde a capa vegetal hasta o sustrato, eso favorece que podamos resistir moitos materiais, porque en estes outros casos nos que se excava en obra pública normalmente xa se chega ali a excavar desde o sustrato, vale, toda a capa para arriba, a veces non, pero bueno, o máis habitual é que se detecten esas fosas, esas gabias e demais. Entonces, bueno, a ventaxa que temos aquí é que sí que podemos registrar desde arriba todas estas pezas. E o que vos comentaba da datación, ¿no?, que tiñamos esas mostras de terra, pero eran problemáticas porque iban a salir, carbóns iban a salir, eso sabémoslo seguro, pero claro, os carbóns se moven moito, vedes que é moi pouca potencia, os carbóns os moven as raíces, as formigas, os ratos,
datos, todo, bueno, teñen moito movimento, e cando hai moi poquinha potencia e non hai un nivel claramente selado, en este caso, por exemplo, se atopáramos un burato de poste, sí que teríamos un bo contexto para datar. Pero, bueno, non o había. Entonces, a nosa mellor baza para ter a datación era a cerámica, que nos estaba dando moito problema, porque, como dixo Mariajo, as cerámicas feitas a man teñen un intervalo moi longo de aparición. Levámolas a varios especialistas. Por unha parte, a pesar de que a apariencia era prehistórica, a especialista en cerámica prehistórica decía que a cocción non lle parecía a típica cocción prehistórica. A outro boleto que tiñamos era que fose medieval, porque tanta concentración e demais, levámoslo a unha especialista en cerámica medieval que nos dixo que para ela non eran medievais tampouco. Entonces, tiñamos que salir de dúbidas e seleccionamos unha das mostras para que Jorge Sanjurjo na Universidade da Coruña pudera datala directamente. Entonces, ter unha datación directamente da cerámica que queríamos estudiar. Bueno, Sanjurjo o que fixo foi aplicar 3 métodos de datación, que son os que vedes aquí en negrita, que basicamente son diferentes tipos de datación por luminiscencia. O que miden é a luz que emiten uns determinados minerais. O máis fiable é o seixo, que, bueno, en eso tivemos sorte, porque, como veredes ali, cando vexades as cerámicas, teñen moitísimo seixo utilizado como desgrasante. Entonces, bueno, tiñamos ese material que o que necesitábamos para datar. E, bueno, por contra tiña feldespato, que é un pouco máis inestable. Entonces, bueno, el o que recalcou é que en este caso a datación máis fiable é esta que vedes aquí de OSL, e a de termoluminiscencia daría máis error, máis un rango maior de error, porque, bueno, contén este feldespato que é máis inestable que o seixo e que, bueno, fai que a datación sexa. Aínda así, teñen bastante coincidencia en determinados tramos, e, bueno, como a máis probable e máis fiable é a OSL, estas cerámicas estarían datadas entre o 2119 e 1578 antes da nosa era. Eso é un bronce inicial e medio. Vale. Vedes que a de luminiscencia estimulada por infravermello ten unha cronoloxía moi similar, o que valida a datación anterior, e a que, bueno, termoluminiscencia que, como vos decía, que como ten o feldespato, pois que dá un marxen maior de error. Bueno, isto levou o seu tempo, que tamén igual que o COVID, porque tivemos que solicitar son análisis destructivos, tivemos que solicitar un permiso para poder destruir esta peza que vedes aquí na imaxe, para facer análise, sacrificala para poder ter a cronoloxía. Entonces, bueno, hai que facer as solicitudes, se ten que resolver e demais, e despois os laboratorios, pois, bueno, están moi sobrecargados de traballo, porque Sanjurjo é o único que fai isto en Galicia, traballa para Galicia, Portugal, bueno, para toda España agora mesmo, e non sei se para a parte de Europa. Entonces, claro, un pouco ben. Bueno, vos vou a poñer unhas imaxes da cerámica, pero me gustaría que despois a virades directamente, porque unha cousa é vela aquí e outra poder vela directamente. É unha cerámica que está feita a man, coa técnica de churro, e que se ve en algunhas, bueno, en moitos dos fragmentos as fracturas coinciden co propio churro, que é a maneira tamén máis normal de romper en este tipo de pezas. Fixe unha selección de diferentes bordes que foron aparecendo para que vexades un pouco a tipoloxía. En xeral son bordes rectos, a maior parte, hai algún redondeado, en algún caso hai algunha faceta interior, e veredes polos tamaños que temos desde grandes vasillas a outras pezas algo máis pequenas, non? O que indicaría que de toda esa concentración de cerámica que temos hai varias vasillas ás que pertencen os fragmentos. Con respecto á tecnoloxía coa que foi feita, ademais de que foi feita coa técnica de churro,
ten uns desgrasantes moi grandes. Aquí, bueno, está un pouco borroso, pero se ve todo isto blanco e o seixo, que foi o que utilizamos para datar, son, bueno, moi toscos e moi grandes os desgrasantes. Os desgrasantes se engaden a cerámica para darlle máis resistencia, tanto bueno, resistencia mecánica e resistencia a cando se poñen estas pezas ao lume, que, bueno, a contracción que provoca pues estar expostas a calor impida que se rompan, ¿no? Apareceron algúns fragmentos decorados, non tan espectaculares como os que vos apareceron ao principio. Están, bueno, en casi todos os casos son fragmentos bastante pequenos e son todas incisións de liñas rectas. Hai algunha que sí que parece algunha curva, como algunha das que apareceron ao principio, pero bueno, en xeral son bastante pequeninos. Os fragmentos son de un tamaño, hai tamaño medio hasta pequeno e moi pequeno, e en moitos casos as pezas pegan entre sí, o que quere decir que peguen entre sí e que, como vedes aquí, non estean moi roladas, sino que teñen as aristas bastante vivas aínda, quere decir que non se moveron moito do sitio no que nos as localizamos. Desde o bronce inicial hasta agora, prácticamente estiveron ali todo o tempo. E, bueno, despois estarían os cantos rolados, que en algúns casos están fragmentados e presentan un tono así como avermellado ou negro, probablemente relacionado coa acción do lume. Tedes ali tamén algúns exemplos para que os vexades. Bueno, agora a idea sería pegar hasta onde podamos, aínda que para entregar a memoria solo necesitaríamos entregar o inventario, é dicir, unha descripción moi breve de cada unha desas peciñas de cerámica co código co que lle asignamos. Bueno, creemos que o xacemento ten unha entidade relevante como para facer un estudio un pouco máis en profundidade e intentar pegar, reconstruir algunhas desas vasillas para documentar mellor a peza completa, bueno, completa, hasta onde podamos chegar, e ver tamén, porque cando peguemos igual vemos como enlazan fragmentos localizados en diferentes puntos, entonces ver como se moveu o material. Estas cerámicas que vedes aquí son do outro xacemento do bronce inicial e medio, que ten tamén materiais, chega a estar ocupado tamén puntualmente durante o bronce final. Este foi localizado no Monte das Cabanas, unha vez máis nunha obra, neste caso está no campus de Vigo, fixeron unha ampliación do parking da Facultade de Enxeñería, dunha das enxeñerías, e no control apareceron varias fosas e no interior desas fosas, pois, cacharros en algún caso casi completos. Teñen en moitos casos estes bordes rectos, como os que veredes aí, e esta forma hemisférica, globular. Vedes aquí o debuxo para que vos fagades un pouco unha idea. En xeral, os perfiles deste momento da cerámica son moi similares. Cando fagamos a reconstrucción das pezas aquí, eu creo que vamos a ter unhas formas moi similares a estas. Bueno, estes serían as fosas nas que apareceron, que sería unha das posibilidades do que poderíamos chegar a topar, por exemplo, no entorno do coído, se chegáramos a excavar fosas como as que vos enseñaba María, pues silos, que teñen esta forma como de globular e coa boca un pouco pequena, porque o silo para almacenar o gran se necesita que non haxa prácticamente nada de oxígeno, entón se enchía ata arriba de todo e despois se selaba e se guardaba aí o gran durante varios anos e despois se abría e se volvía a recuperar. En algúns casos nos que se analizaron os restos vegetais que aparecen en estes silos, a veces están construídos xusto ao lado dos campos de cultivo. Parece que cultivan, recollen e non levan todo o gran, sino que almacenan, supoño que en anos de moita colleita, almacenan para volver en anos posteriores. E despois, como estes buratos son en algúns casos moi profundos e son perigosos, normalmente non os deixan abertos, sino que os enchen. E os enchen algunhas veces con lixo, é dicir, con carbóns, cerámicas rotas e demais, muiños rotos, que é o que normalmente atopamos dentro.
E outras veces, nos lugares onde teñen a sorte de que se lles conservan os osos, que animais e os humanos, ademais deses depósitos de recheo, aparecen a veces enterramentos individuais ou de múltiples individuos en diferentes episodios. Bueno, aquí hai outro exemplo este sería Monte Buxel, que é outro dos mellor documentados de fosas deste tipo. Vedes outra vez o que vos dicía, que ese estreitamento que teñen e os depósitos no interior, ese enchimento con muiños rotos, mans de muiño, cerámicas. As cerámicas aparecen rotas, a veces teñen trozos de bastante tamaño, pero normalmente nunca aparece a peza completa, sino que parece que andiveron por ali, bueno, fixeron parte do lixo unha temporada e despois acabaron dentro da fosa. E aquí tedes, bueno, en este caso as tipologías de cerámica deste xacemento, que tamén é bronce inicial e medio, que aparecen desde fragmentos, o sea, desde pezas de pequeno tamaño, con volúmenes de entre 0,8 a 1 litro, ata, bueno, pois, outras de maior tamaño, e estas outras de almacenaxe que creo que aquí no Coído a maior parte se corresponden con estes cacharros máis grandes, de paredes máis grosas, que serían para almacenar. Bueno, e isto trouxen, porque se vos fixades aquí, este é o xacemento de Areias Altas, non sei se conocedes en Porto, na cidade do Porto, ao final de todo, xa onde pegado ao mar, na desembocadura, hai un xacemento tamén do bronce inicial e medio, con fosas deste tipo, no que se ten plantexado a explotación de sal mariña, e para quentar esa sal, ademais de outro tipo de sistemas, probablemente están utilizando pois cantos rodados expostos ao lume, e despois isto era un sistema de quentar que era moi habitual, porque se pode utilizar tanto en cerámica como en recipientes de madeira. Se quenta hasta a vermellar completamente a pedra e despois se introduce nun líquido e ese líquido pois a temperatura. Bueno, e para que vexades un contexto no que é da mesma cronoloxía e onde aparecen este tipo de líquidos. E agora, brevemente, para tamén centrar un pouco este momento, que sería entre o bronce inicial e medio, sería esta franja que está aquí marcada. Isto é un análisis de polen deste momento, que a trouxe para que, aquí xa sei que todo isto parece unha gráfica complicadísima, pero bastante sinxela de interpretar. Esta franja que vedes aquí de cor verde clara representa a curva de polen do carballo, e entonces vedes que, bueno, aínda que hai un momento no bronce inicial no que parece que aumenta un pouco, despois comeza a caer en picado. O ameneiro tamén cae un pouco en picado, aínda que despois no bronce final se recupera un pouco, porque no bronce final hai un episodio de moita chuvia e iso favorece, xa sabes que o ameneiro crece en lugares asolagados e lle favorece. Aumentan os bidueiros, o que indirectamente quere decir que o entorno é máis aberto, porque, bueno, a construción dos poboados, a apertura de campos para a agricultura e demais van abrindo o bosque, e entonces, bueno, pois eses terreos despois son colonizados polos bidueiros. E todo ese decrecemento do bosque, que coincidiría co momento ese que temos no Coído, coincide tamén con outra cousa que fixo referencia a María no inicio, e é que, ademais desas necesidades de madeira para construir os poboados, de talar árbores para abrir os campos de cultivo, temos un incremento da metalurxia. E se vos fixades aquí, isto sería a curva do chumbo. No bronce inicial hai un pico brutal de aumento do chumbo e degradación do bosque pola presencia, se vedes aquí, que aumenta moitísimo a uz. A presencia da uz é un indicativo de que o entorno está degradado. Vale, entonces, pois no momento no que estaban ocupando ese rechán no Coído, probablemente no entorno había un bosque
aberto e con certos indicios de degradación, se sigue o mesmo patrón que en outros lugares de Galicia. Metimos algunhas pezas desta época para que vos fagades unha idea do tipo de material que teñen, que vai desde o calcolítico hasta o bronce final. Algunhas delas son enteiras. Por que son enteiras? Porque proceden de enterramentos. Entón, non tuveron que sufrir todos esos vaivens que lles produce estar sin un lugar que as sosteña, digamos. Non sufren tanto a acción das raíces, dos animaliños dos que falaba antes María. Entón, por eso se permitiron estar. Dúas delas proceden esta sería o capaniforme de Pontes, o que falábamos antes que tiña diadema. Esta aquela que comentábamos que aparecera en esa fosiña na Mamo da Cruz. Esta procede dunha cista, son moi características da zona sur de Ourense, apareceron varios destos vasos, e estes tamén son ourensáns. Este apareceu nunha cova. Nesta época non o comentei, porque por aquí non temos, pero tamén sabemos que hai enterramento en cova, igual que tamén houve durante o Neolítico. Non sabemos máis, non sabemos que pasa despois, porque a verdade é que os enterramentos nas covas de momento están moi mal estudiados. Os únicos sitios onde houve posibilidad de facer excavacións arqueolóxicas por diferentes motivos non se seguiu adelante aquí en Galicia. Están máis centradas na Paleolítico. Normalmente a xente que se mete en covas o que lle interese de atopar material paleolítico está, digamos, como cando nos vamos a excavar un xacemento de Edade de Bronce, temos por encima época contemporánea, época moderna, época medieval, e estamos acordándonos de todos os familiares, todas as persoas que encheron aquilo de basura. Pois aos paleolitistas pasalles un pouco coa idade do ferro, calcolítico e neolítico. Bueno, esta apareció en Valdeorras, este xa é da época final, ainda que hai bastantes discusiones que non vos vou a transmitir, porque o único que os arqueólogos somos moi pesados e vamos por modas. Durante un tempo se consideraban dun momento moi inicial da Edade do Bronce, agora é un bronce tardío. Parece que xa están todos de acordo, pero estiveron discutindo bastante sobre o tema. Pasa o mesmo cos petroglifos, é unha excusa para discutir e despois tomas unhas cervezas, basicamente. Por último, tamén pusemos un escaparate do ouro de esta época, que é moi rechamante, entra moito polos ollos, pero que non é o máis característico, porque realmente o máis característico son esos poboados tan discretos que non acabamos de atopar, e que no coído é moi posible que teñamos o privilexio, se sigue traballando, de atopar uno que este intacto e podamos escavalo completo desde arriba. Entón, é o que realmente é importante deste xacemento. Non é aínda que pasara, aínda que este o polígono, aínda que pasara esa maquinaria que, aínda que afectou, foi discreta e permitiu que saíran esos trociños que rapidamente unha mano avispada foi capaz de localizar. O interesante é o todo que pode haber, se realmente somos quen de atopar, pois eso, un campo de silos, ou quizá, porque non, se tamén en nas zonas onde hai silos aparecen cabanas. Pode ser que atopemos un poboado e podamos saber moito máis desa época e podamos cotillar entre esa xente tan discreta. Isto nada, son este de aquí, un dos anéis que apareceu na cista que os enseñaba que comeu o mar na Illa de Arousa, na Puta Riazón. Este de ouro, un pequeno cilindro da cista de Atios, que apareceu tamén. Todas aparecen de forma brutal, como estas aparecen en unha canteira na zona de Porriño. Esta é unha cista que apareceu moi antigua, un dos azuares a min máis me gustan, é portuguesa, pero xa nos queda tan pegadiña, que é Quinta de Auga Branca, Milanova da Cerveira. É un azuar moi completo, con esos ariños, en este caso todos de ouro. É unha diadema con un tipo de decoración, en estos que lle chaman dentes de lobo, que unha decoración que tamén aparece nas paredes das cistas, e que tamén atisbamos un pouquiño nas paredes de algún dos dólmenes galegos. Esta é unha gargantilla de tiras, que tamén é algo moi habitual en esa época. Esta é de Melide, a de Monte dos Mouros, ten unha parelliña.
Este o gran depósito de Caldas de Reis que tedes no Museo de Pontevedra, e do que faltan algúns quiliños de ouro, porque apareceu na época da miseria de posguerra, os que atoparon iban vendendo ouro pouquiño a pouquiño, foi a avaricia dun deles que dixo que o tesouro era seu porque a terra era súa, ao que levou a que se atopara, senón nunca saberíamos nada dele. Que ten algúns dos elementos, ten diadema, ten gargantilla que xa están desfilados, un pente, vasixas de ouro, que nos falan un momento de opulencia, pero que quizás non sexa así. Non sabemos que levaba este ouro, non sabemos o que é, non sabemos que se enterraban en algúns casos, ou en estos, pero quizá non era porque fosen persoas nobles, nin se facturas, quizá sea unha ofrenda da propia comunidade. Entón, como non sabemos moito desa sociedade en Galicia, tampouco sabemos quen e por que entregaban este ouro. Estas, por últimos, a último sería o de Leiro, que este de aquí, son as de Urdiñeira, os placeres de Urdiñeira, moi interesantes para os arqueólogos por o tipo de técnica na que están realizados, que sabemos que é unha fundición a cera perdida, que nos está falando xa de unha tecnoloxía xa moi traballosa, digamos, para a época, e que o mito di que baixaron rodando desde unha cova en Urdiñeira e os atopou unha pastora. E este, por último, foi o casco de Leiro. Xa estamos falando dunha época moi final, dun bronce final, xa as decoracións entroncan co ferro europeo. Non sabemos que pintaba ali en Rianxo, pero recordar que se atopou, e que isto non é a lenda, sino a realidade. Parece ser que o que o atopou emocionouse tanto con el que apareceu con el posto no barrio, tanto mira que atopei, cando estaba construindo unha caseta para un bote. É así, o sea, os materiais desta época, que son moi espectaculares, os materiais de ouro, aparecen de repente, onde menos os esperamos. Non importa tanto, porque a mí me interesa saber realmente quen acobillou todo este ouro en Caldas. Posiblemente unha persona que estos materiais estarían pasados de moda e quixera vendelos, ou quizás unha persona que se dedicaba a saltar tumbas e as tiña acobillados nun lado con afán de recuperarlos, ou quizá alguén que quiso facer unha ofrenda aos deuses. Non sabemos nada deso, pero a mí o que me interesa máis é saber, a María, somos as dúas desa liña, quen era esa xente que quizá os facía, pero que sobre todo vivía en esos poboados que están esperándonos ali no Coiro. Por el... Temos tempo para preguntas, se queredes. Os campos rodados poderán ser asociados a un tipo de cocción especial que utilizarían ao mellor nos fornos para cocer a cerámica. Eu vexo máis con algún tipo de... para preparar algo, ou para quentar un líquido, ou para evaporar algo dun líquido, como se facía para extraer o sal, ou algo así. Sí, porque a cerámica realmente non... O sea, era moi sinxelo. Sí, as estruturas deste momento eran estruturas moi sinxelas e, bueno, as coccións tampouco son excesivamente boas porque eran en fosa, temperatura máis complicada de controlar e menos regular tamén, que despois cando os fornos xan construídos na idade do ferro xa se controla moito mellor, pero neste momento está... Claro, unha maneira de controlar un pouco a temperatura é eso, metendo pedras que chegan a temperatura e siguen botando o calor constante durante certo tempo. Se aceptan suxerencias, porque non sabemos, é que realmente non sabemos. Claro, isto, para poder decir eso, de isto se corresponde con isto, pues o ideal sería, claro, atopar o forno e pois as cerámicas xa non nos quedarían, a non ser que rompera algunha in situ que a deixaran a lixar, pero pois os cargos e esas pedras e tal, sí.
Sí, sí. O que pasa que, claro, o problema aquí que temos é que só temos os materiais. Por eso, despois, a interpretación sei que se nos queda aí restringida, claro. Pero, bueno, é normal, o sea, por unha parte é moi difícil localizar, o sea, podes ter a sorte de que aparezca, pero, bueno, o máis probable é que non consigas dar no primeiro momento coa estrutura. De todas maneiras, agora sí que sabemos onde habería que ir a buscar, claramente. Despois das sondaxes sabemos onde está o epicentro da cousa. A parte boa que ten o coído é que é unha das oportunidades que houve de excavar desde o sustrato, o sea, desde a parte vegetal hasta baixo. E, por unha vez, documentar, pois, quizás, o sea, estamos dicindo que é excepcional, pero quizás, se algúns dos outros se houbera oportunidade de excavalo en estas mesmas condicións, desde o vegetal hasta onde está a estructura, pois quizás sí que se tería recuperado esta cantidad de... A forma de aparecer este tipo de estructuras que foi no sustrato levou a que, pois, dende todos os arqueólogos e dende a Dirección Xeral, durante moitos anos de patrimonio, se mantuese unha metodoloxía que se considera máis aceitada, que unha vez localizado o xacemento porque apareceu a estructura, considerar que os niveles superiores son recheos que están moi movidos por obras, por traballos agrícolas ou por as obras que deixaron a vista esa cimentación. Entón o que se fai é retirala de xeito controlado, con control arqueolóxico, toda a terra, e únicamente colles a cerámica que xa está desplazada e excavas o que é a estructura que queda debaixo. É dicir, nós mesmos estamos utilizando unha metodoloxía que é moi dudosa durante os últimos anos, que é deixar a vista o sustrato, facer simplemente un control arqueolóxico. En algúns xacementos, como o Agro de Bazar, que tal como se fixo a obra, permitiu-nos deixar levar a cabo esta retirada de material de unha forma moi controlada. Vimos que na parte superior en contactos deixamos casi, intentamos manter uns 15 centímetros, 10 centímetros sobre o sabre, porque tiñamos a sorte de contar con un perfil que nos servía de chivato. Vimos que nesa parte superior aparecían moitos materiais, e esa experiencia e outras tantas que foron ocurrindo levaron a cambiar de criterios. Actualmente un criterio que moitos arqueólogos xa non mantemos, un criterio que desde a Dirección Xeral tamén se está tentando modificar. Hai bastantes os arqueólogos que consideran que igual nos precipitamos moito en utilizar ese tipo de excavación, de baixar hasta o sustrato. Que pasa aquí? Que o xacemento estaría íntegro sen que realmente se tivera modificado a parte superior. Entón, sí que se podería realizar esa intervención. É certo que a parte superior podería facerse dunha forma máis rápida, manual, subdividiéndose por sectores, como fixeron eles, e con unha retirada rápida de materiais hasta chegar a zonas máis interesantes. Habría que ver tamén que tipo de estructura se conserva, porque son moi diferentes dependendo do tipo de sustrato. En esta zona non aparece sabre, un sustrato moi irregular. Están apareceu a primeira cabana, fondo de cabana feito directamente os buratos na propia pedra, non no sabre como estamos acostumbrados. Entón, hai un xacemento no que tamén parece na zona de Ourense, que apareceu con un parque eólico a través dunha pista, no que os fondos de cabana parecía que estaban aproveitando pedras, non eran ni xabre ni granito, por lo tanto era unha cousa moi irregular, e estaban aproveitando esas laxes de mala maneira, digamos, pero sí que aparecían buratos medio no sustrato, medio na terra. Entonces aquí habería que ver como é. E a verdade é que non o sabemos hasta que non se escave. Pode ser que aparezca unha zona de xabre onde aparezcan fondos de cabana, pode ser que os hilos estén
metidiños entre ese sustrato que estamos vendo nas sondaxes, Sí. non se sabe. O que si sabemos é que sí que se podería plantear unha intervención desde arriba cara a búsqueda das estructuras e non, como estamos facendo ata agora, atopar as estructuras e excavalas directamente, de saber que as cubre, perdendo moita información polo camino. Sería interesante ao mellor pasar un xeorradar como se fixo no Castro de Coeta para localizar un pouco os hilos, non? E ir un pouco máis centrada a hora de facer unha excavación. Pode ser, o que pasa é que viches aquí como é, sabes, o granito é super irregular, entonces no xeorradar as alteracións que aparecen a veces poden engañar, porque se recordas na sondaxe 2 que había como unha pedra así tal, e despois o rebaixas, iso claro, no xeorradar che vai a dar que hai como unha liña onde está a pedra, que ten menos, baixa a menos profundidade a señal, e ao lado, e realmente non era, bueno, non apreciamos que fora antrópico, sabes? Entonces, cando este tipo de terreo así... Igual un magnetómetro, quizá o paso do magnetómetro non dá unha información tan fiable como o seu radar, pero funciona mellor en zonas graníticas, que Galicia é problemática para o seu radar, non está dando malos resultados, pero non en todas partes se pode utilizar, o sea, hai zonas onde xa directamente te desbotan a posibilidade de usarlo, e tens que recurrir pois, ao electromagnetismo ou ao magnetómetro que son métodos máis, parecen máis caseiros, digamos, pero dan resultados tamén moi bons, son máis económicos. Entonces, igual, quizá, unha metodoloxía deste tipo, ou, bueno, mirar si realmente os sí que está interesado en pasarse ao radar, e ver que... Porque o seu radar as empresas que o pasan é un método moi caro, non baixa dos 3.000 euros facer unha pasada de xeo radar, nun sitio onde tes moita dúbida de que te aparezca algo, por exemplo, na Rocha, cando fixemos para nas últimas intervencións que se realizaron, fixemos primeramente unha prospección geomagnética, decidimos que o xeo radar non tiña ningún sentido, había dineiro do Concello disposto, e a empresa les dixo que non, que era tirar os cuartos, que buscaran un método máis económico, máis axeitado. O sea, se unha empresa te di eso, está claro que non en todas partes vai o xerrado. Aquí tamén o problema que temos é que, se vos acordades, despois está toda esa área tan grande onde está o entullo, que se vai, o sea, esa plataforma que ten tan boa pinta, que aínda está máis ou menos intacta, vaise debaixo do... Sí, que sabes se ese entullo que foi bueno, botado... esperemos que non estivera removido debaixo. Dá a sensación de que non. Bueno, non sei se recordades cando se puxo esa terra aí. Non sei se se corresponde cando foi coa pista de pádel, ten toda a pinta de que a levaron para ali como unha máquina e a botaron cando a pista de pádel, ten todas o aspecto. Entonces, bueno, se foi así, debaixo debería de estar máis ou menos intacto, que é o sitio natural, porque claro, para o outro lado xa está todo alterado, bueno, chega como máis ou menos hasta a zona esa do Penedo Grande, tal, que hasta aí parece que está bastante ben, pero xa despois para a carretera está completamente. Entonces, bueno, non é... Dentro de todo o alterado que está o entorno, parece que aínda hubo sorte e os niveis, bueno, xa vichedes que a pesar das roderas e demais, sí que non se ven remocións así relativamente recentes ni nada, está todo bastante preservado. Eso foi o que pudemos documentar tamén. Que non, bueno, a parte das roderas, que sí que removeron a parte máis superficial, o resto da estratigrafía está bastante ben conservado, incluso na zona, porque a primeira sondaxe máis grande a planteamos en medio da rodera, o sea, tiña unha zona na que pasaban, e ainda así a segunda capa que localizamos estaba perfecta. Entonces, bueno, dentro do malo, eu creo que son bastante boas noticias, como pode estar. Bueno, antes de marchar, botarlle un ollo aí aos materiais.